A fortaleza ou Pazo de Tobar é testemuña directa da historia da provincia de Lugo dende o seu enclave no Val de Lourenzá, en Canedo, na parroquia de Santomé. No ano 1530, don Antonio de Tobar e a súa esposa dona Branca Pimentel de Ribadeneira mandaron construir o pazo sobre a coñecida como Torre de Canedo do século XII. Así figura na inscrición labrada en pedra enriba dun dos escudos que locen en fachadas e linteis. Neles figuran as armas dos Andrade, dos Bolaño, dos Ribadeneira e dos Parto de Cela, entre outras linaxes. Coa reconstrución acometida polos Tobar, converteuse nunha mansión señorial exemplo do gótico isabelino en Galicia. Mostra deste estilo arquitectónico é o arco da porta principal, con dous bustos en baixo relevo debuxados en pedra e dous pequenos escudos. Consta de varios corpos, o principal de forma rectangular sitúase entre a torre da homenaxe e outra de menor altura. Ambas as dúas rematadas en ameas e con troneiras e seteiras como ornamento dos seus muros. As estancias do pazo organízanse en torno ao seu patio principal. Na actualidade, alberga o Centro de Interpretación da Cultura dos Pazos de Galicia. Cunha zona convertida en Museo do Liño e un rincón dedicado ao xoguete. Estamos diante dun monumento recoñecido ben de interese cultural, un edificio cuxa presenza castelada, a dicir de Fernández del Riego, destaca sobre o variado ton verde do val.